Para abrir un pouco a mesa e o debate, coido que a cuestión clave que hoxe nos congrega aquí un pouco a todos plantexou unha King hai uns días, quedou reflectida na Voz de Galicia no xornal no que traballo, cando dicía aquelo de acordo, chegamos ata aquí, pero cara a onde queremos ir. Eu non sei, a veces cando se di tamén si é o mellor momento ou de Galicia na gastronomía ou non, eu sei que é o meu mellor momento onde podo influir para que as cousas poidan cambiar. Eso sí que o teño claro. E o día que pense que a través do meu traballo pois non podo cambiar as cousas, é mellor retirarse. El gran desarrollo en los últimos años del sector productivo y de la cocina es que se empiezan a tender la mano. Sí que considero que a día de hoy hay una restauración pues muy puntera, ¿no? Que está en una primera línea, que serían los Resol, estrellas Michelin y demás, pero sí que tenemos todavía que profesionalizar mucho la hostelería de base. Encontramos pues escaparates turísticos, como puede ser el Camino de Santiago, por ejemplo, o pueden ser las Islas Atlánticas, con una riqueza de paisaje increíble y una riqueza patrimonial increíble, pero la hostelería no siempre está a la altura. Se miramos de onde vimos hai 15 anos, o salto para min é brutal. É dicir, en moitos ámbitos diferentes. En un lado, na formación. É dicir, hai un salto cualitativo brutal no que é no ámbito da hostelería falando, pero tamén, é dicir, na chegada de novas xeracións ao campo, é dicir, o campo obviamente está nunha crise grande, pero esa crise non impide que estén chegando produtores novos que están tendo visións novas das cousas que son moi interesantes. Pensando, pois eso, no sector primario, todo o mundo da cociña, dos cociñeiros, das estrellas Michelin, dos programas de televisión, queda moi lonxano. A xente realmente non pensa que esa tamén é unha parte do eslabón do seu traballo. Hai unha serie de vantaxes moi competitivas, moi interesantes para Galicia que antes non existían. En primeiro lugar, aínda que caia determinado tipo de moda, esta, de alguma forma, esta burbulla permitiu crear unha base de cultura gastronómica en moitísima xente que antes non existía. A día de hoxe, Galicia, a súa demanda alimentaria, o sea, o que consumimos diariamente nas casas, a produción galega solo é un 40%. Eu, en Galicia, da miña produción, que é ridícula, 6.000 botellas de viño, o 70% vendese fora, no, o 80% fora de Galicia. O sector primario é fundamental e é importante, a pesca artesanal, as mariscadoras, en 7 anos o 40% da flota está no desguace. Vai ser casi imposible que te desautoricen os celleres de Carroca se ti preguntas por ele. Iso é algo que en Galicia pode ocurrir perfectamente. Que te estés cerca dun restaurante importante e che digan, aí, se come fatal, pero usted foi alguna vez? Non, pero eso é plato grande, de comida pequena. Yo no creo que le corresponda, y esto, bueno, nunca saldrá de mi boca, al cocinero un lugar superior que al productor, jamás en la vida. De repente el cocinero se ha convertido, con mis disculpas hacia todos los presentes, en la persona que tenía que opinar absolutamente de todo. Pero en esa fama hemos contribuido absolutamente todos, incluso desde la administración, y utilizamos esa capacidad mediática, ese poder mediático que tenían los cocineros para decirles, tú que atraes a las cámaras, habla de esto. Que o campo ten un problema endémico estrutural moi grande, que o envellecemento da población é grande, claro, pero eso só se salva, é dicir, se queremos preservar un minifundio que coincida máis en que o noso patrimonio, esa é a nosa ventaxa en este momento, a única forma de conseguirlo é generando produto de moito valor engadido. É dicir, esta é a capacidade que teñamos de asociarlo a unha paisaxe, que teñamos de asociarlo a unha cultura e a unha xente. É dicir, e para eso necesitamos o compromiso de todos. Que o hosteleiro tamén sinta que o consumidor está interesado no produto local. É dicir, temos que crear unha cultura na xente alrededor do seu produto, que se interese por el, que pregunte e que demande. No meu pobo, no Grove, recomendaba un pobo mariñeiro, preguntábamos por un restaurante para comer unha caldeirada e decía che 10 rapidísimo, 10 restaurantes. Ahora cóstame
Isto falámoslo Pepe e eu máis dunha vez, agora cóstame recomendarche un. Ese problema que comentas, eu creo que ten que ver en relación a un problema que temos en relación á nosa identidade e a forma na que os rapaces asumen a identidade. É dicir, e aí ten que ver ca lingua, ten que ver con un montón de elementos que están quedando atrás. Que tipo de carnes hai en Galicia? Como se alimentan esos gandeiros? Que o que lle dan? Cal é a diferencia entre darlle pienso ou non darlle? Cal é a diferencia en traballar en ecolóxico ou non traballar? Eso é formación. Aquí pode haber, hai sí certa formación académica, de mellor ou peor calidad, non sei, pero que formación cas mans na terra, moi pouquiña. Hai moitas formas de facelo, pero moitas veces a resposta está nos propios labregos, porque ti non podes chegar de fora tampouco a impoñer demasiado. É dicir, hai que deixar que esa sabiduría emerxa. Pero que ahora non hai xente, ese é o problema, é dicir, alguén ten que recoller, o sea, alguén ten que arrancar para manter as estructuras agrarias, tes que ter xente. Que eso genera gastos? Sí, por suposto. E se non metes a todos en Vigo e en Santiago e xa está, e dalles de comer. Pero unha cousa, as estrelas non quitan a importante constelación de artesáns e hai que poder saber o que antes me chegou alma o que dixeches de que é certo que ahora non sabes onde mandar a xente unha caldeirada. A mí me pasa o mesmo no Barbanza. Sí. É dicir, e o que temos que conseguir é que haxa moitas caldeiradas. Non me gusta que me chamen chef, porque me despega un poquito del suelo. Me parece unha palabra que non. Prefiero que me chamen cociñeiro, porque é o que somos. E por temas de equilibrio e de compensación, esa historia. A cociña empeza pola base, e entre todos temos que encargarnos de decir cuál es nuestra... Hai que limparos, non hai glamour na cociña. Esa non hai es la filosofía. Eu prefiro que no meu povo xa de restaurantes con boas caldeiradas que unha estrella Michelin e uno... É raro a semana que non chama alguén de Estados Unidos, que te no, que vin o blog e tal, interesa. O sea, a capacidade que ten ese minifundio, todas esas variedades, as pedras, a sabiduría, é inacabable. Entonces, o non aproveitala parece desde logo un pecado. Se non nos dan ferramentas é moi difícil, se non creemos no que facemos tamén, pero a administración é fundamental que sepa cara a donde vai, e eu creo que non o sabe, ou está confundida, creo. Yo creo que tiene que ser un trabajo consensuado, que seamos nosotros mismos los que participemos del cambio. Pero sí, por supuesto, hay que exigir las responsabilidades a la Administración. Realmente decir que a Administración non ten un plan, sí que ten un plan. Hai un plan estratégico para o agro galego, por suposto que hai, pero cal é ese plan? O de seu desmontase, o seu da destrucción. Por qué? Porque así se cuadran as contas. É dicir, Galicia non ten competencias e Tour España pasa absolutamente das campañas galegas. Isto é unha cousa que se di así. Temos que empezar a pensar que Galicia ten que poder chegar ao exterior e facelo de forma legal, é dicir, non de estranjes. E empezar tamén a asumir a actitude del de Bilbao. Necesitamos esa... é verdad, necesitamos esa... non chulería, pero necesitamos... sí. No, pero orgullo, vamos a ver aquí, que nos falta orgullo. É dicir, somos moi... No, vamos a ver, se tú estás seguro do que faz, tes conciencia do que faz, podes te sentir orgulloso, non é malo, non queda mal, ao contrario, a xente recibe o ben que tú estés orgulloso do teu traballo, de estar manchado ca terra, de levantarte a 6 da mañán, de cavar, a xente aprecia eso, entonces, por que non mostralo?